Os traballadores del Nosa volveron defender esta mañá a factoría e os seus postos de traballo. Están fartos das acusacións contra a fábrica que aseguran son infundadas. Vamos vendo que o que se está publicando é a cantidade, poderme permitir dicilo, pero de merda que se está botando hacia el Nosa. Creo que debemos de poñer aquí os puntos sobre as is os traballadores. O que queremos expoñer á ciudadanía é que el Nosa vai facer un cambio tecnológico que si lle está exixindo, polo tanto, iso de que a interpretación que fai desde o Concello de Pontevedra de que vamos a contaminar moito máis, iso é unha mentira, é unha falacia, non? Que se vai a verter máis, evidentemente é certo, porque o pon ali, pero iso non significa que se vai a contaminar máis, xa que se vai facer un cambio tecnológico. Comité de Empresa e Sindicato criticaron con dureza o posicionamento do BNG, ao que agora se sumou En Marea. Comisións Obreiras lamentou o fanatismo destas dúas formacións políticas. Non vamos a permitir que el Nosa peche, porque esa é unha barbaridade. E é unha barbaridade que ven da man do fanatismo de algúns e como temos a realidade de emprego que temos, pois por eso nos vemos na obrigación de defendelo. E non vou a falar, para non aburrirvos, de cal é a calidade do emprego na comarca de Pontevedra. E esa alternativa de emprego que defenden algúns da hostelería e da situación do sector da hostelería e dos traballadores da hostelería. Sobre as conversas coa empresa, o comité asegurou que xa solicitou unha entrevista coa dirección para coñecer os plans. A toda agora, 11 de decembro, teñen que abandonar a produción de cloro con mercurio. A situación actual, o planning é o mesmo, acabou as alegacións da licencia ambiental integrada, contestaránselle a quen as fixo, e nós, por parte dos traballadores, pois solicitouse unha entrevista á dirección, pois quedamos a principios de setembro de falar. Polo de momento, el Nosa está á espera da resolución da autorización ambiental integrada e da decisión de Costas de prorrogar ou non a súa presenza en Lourizán. Non vamos a baixar a cabeza e resignarnos. Sabemos que o 11 de diciembre témolo moi claro que vamos a pechar, entre comillas, vamos a deixar de fabricar. En principio, se nada se moveu, xa nos comentarán na reunión coa dirección, vaise facer o hipoclorito. O comité tamén asegurou que manterán as movilizacións. De feito, a próxima será este mesmo mércores en Santiago de Compostela. O comité de empresa trasladarase ata as portas do Parlamento de Galicia, onde está previsto que o BNG presente unha pregunta parlamentaria sobre a continuidade del Nosa.